A capital galega da gastronomía esta fin de semana é Expo Ourense, cunha nova edición de Xantar. Máis de 70 participantes ofrecen ao público dúcias de actividades con degustacións, concursos ou música. Difícil escoller entre tantas opcións. É o mercado enogastronómico, unha das novidades desta edición de Xantar. Este ano tuvemos unha colaboración moi importante da Unión de Hosteleiros de Ourense que montaron este mercado enogastronómico en donde cada un deles trouxo unha das súas especialidades. Unha dúcia de postos que xunto con 3 restaurantes tradicionais achéganos ao mellor da gastronomía galega e distintos países de América Latina. Tamén unha participación que hubo sempre moi importante do norte de Portugal. A Eurorrexión aquí funciona, Galicia, Norte de Portugal están moi unidas, hai un montón de stands do norte de Portugal. Exposición de produtos, obradoiros de cociña, catas comentadas ou presentacións completan o programa desta nova edición de Xantar que cumpre 26 anos. Pois todos os anos dar unha voltiña por aquí, por lo menos, para ver cousas novas e disfrutar un poquinho da gastronomía que temos por aquí. Un pouco de todo. O pulpa feira vamos a probar agora. Sí. Xamón, viño, tamén, e licor café da terra de Valdeorras tamén. E que tal estará? Moi bon, todo moi bon. Xantar pechará esta tarde tras 4 días e máis dun cento de actividades para pôr en valor a nosa riqueza gastronómica. Final de contaminación ou de posible